E ao estar aquí empuxaban os concejales e queríanlle nos dar a volta ao coche. Lamentar que siga este personaxe ao frente do Concello que leva feito moito daño. E lamentar que non se cumpra a lei. É que non se cumpra a lei, naturalmente. A lei establece que se debe restituir a memoria e que a xente que foi maltratada e asesinada e que se quiden estes malditos nombres. Nós temos proposto que chegar a un consenso no Ayuntamiento, non imos pedir que se lle poña un nombre dun político de izquierda, senón Rosalía de Castro Otero Pedrallo ou unha cousa semejante. E o tipo nérgase radicalmente. Entonces, xa vedes, temos que resistir. En España había un goberno democrático, sublevouse unha parte do exército con Franco á frente e sepultaron na miseria e na ruína a moitos millóns de españoles que creían na democracia, que traían o progreso e a cultura para o pueblo. En España a ditadura durou 40 anos e aquí xa levamos 80. Unha auténtica desgracia. Cando empezamos na democracia, este personaxe tiña un grupo de sicarios que estaban a todo o que fixera falta, já aparecían os postes das viñas rotos, a min deronlle meu herbicida a unha viña e cousas por estilo. Por tantos funerales que lle tuvo a Franco, que foron alrededor de 25, non sei se lle tuvo algunha nai ao pai. Como consecuencia deso, apareceu destrozado o Ayuntamiento, ás 4 da mañá puxeron unha bomba, aínda non colleron a nadie. Este home tenselle planteado en algunhas ocasións, o que referíaste antes, que retire esta simboloxía de calle Caudillo. Eu vivo na calle Caudillo e normalmente cando me pregunta, como me dá vergonza, digo Estrada de Beada Bealiz ou outra cousa que se me ocurra, e négase radicalmente, dice que en cuanto viva, este non lle fai caso a nadie, que en cuanto viva que vai permanecer a calle Caudillo. E entonces eso fainos moito daño, porque dá a sensación de que somos todos un país de fascistas. E aquí non, as barbaridades que teñen ocorrido, e as desgracias que teñen ocorrido aquí como consecuencia das políticas aplicadas fascistas deste personaxe, que é unha persona que ven aquí e non resolve nada. O outro día viñemos tocar aquí o tamboril porque levábamos alrededor de 3 meses sin luz. Neste pueblo apareceu morto o alcalde de Amoeiro e outro militante da UGT, outro compañeiro, que é unha vergonza. Fíxose o posible por recuperalo e de momento non foi posible. Este opoñíase, non quixo. Ele non colaborou, non participou, non fixo nada. Este opuxos á democracia. Este, cando estallou a democracia, dixo que ele, como franquista, que tiña que votar que non, cando se votou a democracia en España. Dicíalle aos veciños que votaran que non a aquel referéndum de hai, de 40 anos para diante. Ele non quería que viñera a democracia. Sí, pero aproveitouse dela para seguir... Claro, para facer da política un medio de vida é o concello que máis levamos retrocedido de toda a comarca. Colleu o Ayuntamiento, eu cando empezou a democracia, o censo tiña 1072 personas censadas de 18 anos para diante. E agora estamos en menos de 400. Baixou máis da mitad. Un auténtico desastre. Aquí quedan 4 vellos e cerrou a escuela, que é unha das cousas peores que lle pode pasar a un concello. Porque a xuventud non só non ten forma de conseguir aquí unha forma de vida, senón que este mete o freno. Se non te alineas con ele, aplástate.